Bienvenidos y bienvenidas a Confesiones al Desnudo, un rincón donde cada semana te traemos ideas, interrogantes y conversaciones con profesores de todos los cursos. Un rincón donde encontrarás todas tus respuestas. Somos André, Ares, Unai y Hugo de segundo de formación profesional y estamos aquí para acompañaros en este viaje de descubrimiento, aprendizaje y un mar de dudas. Prepárate para sumergirte en el tema de hoy. De seguro te vamos a dejar pensando. ¡Comenzamos! Bueno, buenas, yo soy Hugo. Yo soy André. Y hoy nuestra invitada especial es Ana Franco. Hola. Bueno, te vamos a hacer unas preguntas y contesta con sinceridad. De acuerdo. ¿Qué consejos darías a los nuevos profesores que están empezando su carrera? Pois que o fagan desde a cercanía, con cariño hacia a profesión, intentando que os, no, os alumnos aprendan o máximo posible, pero que consigan valores de persona. Eh, ¿Qué iniciativas has implementado para mejorar la participación de los estudiantes en las actividades extracurriculares? Creo que sería máis a cercanía ou intentar falar, poñerme na súa idade, intentarlo, loxicamente, que a miña idade xa é bastante elevada. Bueno, pues esa respuesta está muy bien. Siempre, pues, convivir con los alumnos intentando ser uno más de ellos siempre pues ayuda más a todo el entorno escolar. Bueno, ¿y cómo te preparas para el inicio de cada año escolar y qué expectativas tienes? Déixome sorprender, a verdade. Non suelo prepararme para cada ano, para cada comezo. O mellor xa é que levo un montón de anos, non espero tampouco nada especial, porque cada ano é diferente. O curso son diferentes, os alumnos son diferentes, incluso se son os mismos que os de cursos pasados. Un curso non ten nada que ver co que vai a ser este ano, ao mellor. Buena respuesta. ¿Cuál es tu hobby más inusual o inesperado? <laughs> Quizás pasear por unha aldea ou estar rodeada de natureza en silencio, sin persoas. Pues es muy bonito estar en naturaleza. A mí me parece para desconectar y pasar el tiempo. Perfecto. La verdad es buen hobby, la verdad. Bueno, ¿y qué sueño o aspiración tienes fuera del ámbito educativo? Quizás intentar que axudar a persoas que o necesitan, máis que un soño persoal que creo que máis ou menos xa os teño cumplidos, ou os que non se cumpliron pois xa os vexo un pouco pois inalcanzables, sería pois que outras persoas se poidan sentir mellor consigo mesmas. Pues muy buena respuesta, se puede ver que eres una persona caritativa y muy bondadosa, eso está muy bien. ¿Tienes alguna anécdota divertida o embarazosa de tu juventud? Oh, sí, teño moitas. ¿Nos podrías contar una? Bueno, a ver, eu ao nacer e criarme nunha aldea rural do centro de Galicia e ter un irmán maior, bastante maior, cando xogábamos, pois sempre había un toque de reírse, neste caso da irmán máis pequena. Entonces, bueno, pois hai anécdotas desde que me fixo un columpio para columpiarme, pero estaba roto. <laughs> Ou iba a unha finca porque daquela había animales, eu marchaba a casa dun veciño a ver a tele, entonces os animales pois entraban nunha finca que non era a deles. Bueno, anécdotas máis ben rurais. Una trastada, vamos. Sí, Eran trastadas, efectivamente. Cosas de pueblo. Sí. <laughs> Tamén estudei nun centro, nun instituto, donde convivíamos con FP Agrario, que daquela era FP, tamén existía FP1 e FP2, ao lado había unhas granxas da Diputación con animais, é dicir que tamén era natureza. Tiñamos un hogar escuela ao lado con nenos, pois, que tiñan problemas, e enfrente tamén tiñamos un hospital psiquiátrico. Así que Guau. tiven moitas anécdotas tamén na miña época de estudiante de secundaria. Guau. Bueno, ¿cuál es la anécdota más divertida o inesperada que ha ocurrido en tu aula? Aparte de las que ya conocemos nosotros. De algunos de nuestra clase. Si tienes alguna otra que no sea de nuestra clase. Así que te acuerdes más. Bueno, o si quieres contar alguna de ellos. Pois desde que me faltaba un alumno e de repente saliu do armario, ou que entrei nunha aula para dar informática, estaba todo apagado e sin alumnos, estaban todos no chan, ou de chegar e preguntarme si se decía váyanse <laughs> ou O váyanse e se iban. E se me fueron. De ter que mandar a algún alumno a recoller algunha cantidade de flautas que fixeran de avións, que esos están en algún, incluso na vosa clase. Conocemos a esa gente, ¿no? Sí, Vale. a esa gente, Ah, sí. Las conocemos. Foi las por dar conocemos. unha anécdota conocida. Bueno, y volviendo así al ámbito de cuando estudiabas y tal, ¿recuerdas algún profesor así de tu etapa escolar con cariño? Que te haya cambiado así la vida, por decirlo de alguna manera. Sí, recordo a varios profesores. De feito, estudiei química pois gracias a unha profesora que me deu clase en bachillerato. Tamén recordo con moito cariño a unha profesora de lengua castellana que, aínda que eu son malísima en letras, eu falaba bastante na clase, pois conseguiu que me encantara ao final esa materia, pero dando a ela, loxicamente tendo a ela de profesora. Nunca cheguei a dicirllo, así que si me escoita, que sepa que me marcou a súa forma de impartir lengua castellana. <laughs> ¿Cuál es tu anécdota más loca o pues que te acuerdes bien que hayas vivido en algún viaje de estudios o en alguna actividad extracurricular fuera del centro? Que vivín como alumna ou como... Cualquiera de las dos. Como alumna fun a algunha excursión, pero bueno, sin maior incidente. O sea, éramos buenos nese curso. <laughs> Despois, como acompañante, a verdade é que tampouco considero que tuvera anécdotas moi chamativas. Comportamentos inadecuados, pero propios da idade, <laughs> sí, é dicir, pois que nos tuveran que ao mellor chamar a atención por corretear demasiado no medio dun museo. Lo mítico. Sí, pero nada que agora recorde. Seguro que si tivese tempo puidese pensar un pouquiño, saldría algunha, pero ahora mesmo pois non me recordo así de ningunha así chamativa. Bueno, entonces eras buena cuando estabas estudiando. Sí, era buena, pero bueno, recoñezo que en algún momento era un pouco petarda. <laughs> Un pouco solo. Bueno, pero Solo un pouco, solo eso un pouco. todos, eso todos. Eso es normal. Un todos pouco tenemos... petarda en mi edad adolescente. Rozaba a veces ser cansina hablando. Pero eso todos. Bueno, ¿has tenido algún encuentro inesperado o divertido con un exalumno que te sorprendió? Sí, encóntrome en moitas ocasións aquí por Vigo con algún exalumno ou exalumna. Por suposto, sempre me alegro, sempre foron sorpresas alegres. Ver que ao mellor, aínda que non el pensase ou ela pensase que non iban a chegar a conseguir moitos obxectivos, decirme que están acabando unha licenciatura, ou ben que outros alumnos que pois foron máis brillantes académicamente, dicirme que están facendo unha carreira en un outro país ou que están traballando en algo que realmente lles gusta. Pero nada, así ao mellor negativo non me pasou. Oye, pois moi bien. La verdad que sí. Bueno, y te estamos preguntando cosas así de siendo tú profesora, pero ¿cómo acabaste siendo profesora? ¿Qué te inspiró a serlo? A realidade é que non iba para profe. Non iba para profe. Estudiei química un pouco por, bueno, pois por segunda opción. A miña primeira opción debería ser farmacia, pero así como un pouco de rebeldía, pois decidín que no e que iba a facer química. Cando acabei a carreira, eu iba para un laboratorio ou para unha industria, que era o que máis me hubiese gustado. Pero fixen o CAP, nas prácticas dinme conta que sí me gustaba estar con rapaces e rapazas. E a partir de aí xa chegou a miña vocación, digamos. Bueno, pues muy bien. Ahora vamos a pasar a un bloque que son preguntas un poco más concretas de tu carrera, pero un poco más concretas. ¿Qué opinas de los alumnos que te han tocado este año? Que opino? No sé si te ponemos en un aprieto. No. Os alumnos que me tocaron este ano, en xeral, resumo como cursos agradables. Agradables e moi positivos, porque sempre me aporta cada curso algo personal a min. Sempre aprendo de cada curso, incluído neste caso o meu primeiro da ESO, que tamén aprendo un montón deses rapaces a pesar de ser tan nenos e das súas formas de actuar. E, por suposto, estou moi contenta co voso curso de segundo de FP básica. Moi, moi contenta de que cheguedes aquí tan arriba, como que pasamos de non poder ao mellor intentar conseguir nada a ahora que xa vos vades a un mundo laboral ou profesional ou a seguir estudando e vervos así tan maduros. Bueno, ahora a pasar a algo más íntimo. ¿Cuál es tu mayor rumor que haya circulado sobre ti en el colegio, instituto o universidad? Pois Así non, que recuerdes. Non o sei, ao mellor o sabedes vos. Non o sei. No, pero non sei. En tu etapa escolar. Cuando tú cursabas. Claro. Cando eu cursaba, bueno, pois sería algo de si salía con algún chico, non salía, non me acuerdo mucho de eses rumores personales. No tuviste muchos. No, Pois ou que si os suerte. se os tuven, pois non cheguei a enterarme, porque eso tamén é un defecto ou unha virtud, vale? Que eu sexa despistada. A veces eso está bien porque te deja la cabeza tranquila, porque hay algunos rumores pues que te tienen ahí. Efectivamente. Y pues Eso. está bastante bien. Efectivamente. Más que un Bueno. defecto lo veo como una virtud. Te voy a hacer ahí ahora dos preguntas en una. Que la primera es que cuántos años llevas trabajando aquí, en este centro, y que si estás contenta con este centro. Sí, por suposto. Levo desde o ano 2007, creo. Recordar, empecei ao principio con sustitucións, vale, cunha sustitución larga, Bueno, pois a persoa da que estaba sustituindo xa non se incorporou, pois fume quedando. Aquí estou. Por suposto que non cabe decir que non podo estar contenta, estou contenta, si levo desde o ano 2007, 18 anos, estamos no 2025, pois está claro que sí, que estou moi contenta con toda a comunidade. 18 años trabajando en un mismo centro. Efectivamente. Joder, ya es tiempo, ¿eh? Sí. Bueno, y tirando un poco más al ámbito personal, ¿qué deporte sueles hacer en tu tiempo libre o hobbies tienes? Aparte, bueno, tú habías dicho antes de hobby que te gustaba irte a dar paseos sola, ¿no? En la naturaleza, tranquilidad. Sí. Pero ¿tienes algún deporte que te gusta hacer a ti en tu tiempo libre? Pois sí, relacionados coa auga, porque debido a un problema físico non podo facer deportes tampouco fuertes nin de impacto. O máximo deporte que últimamente me pode gustar pois son relacionados con pilates ou deportes acuáticos. Inda que teño que confesar que ten que ser unha cousa tipo aquagym ou Sí, algo está así. moi bien para fortalecer eso. Porque non sei nadar. No pasa nada, no pasa nada. Sí. ¿Qué cambios notaste cuando pasaste de prácticas de la carrera a tener un oficio serio y estable? La verdad que no tiene mucho que ver. A teoría na carreira dinos unha cousa, pero despois na práctica encóntraste con moitísimas situacións. No caso de estar con alumnos, cambia un montón. E no voso caso de FP, todavía máis, porque cada un trae unha situación personal compleja e hai que adaptarse a cada situación personal, incluindo a miña personal, que por suposto tamén é complexa. Todos temos situacións polas que somos algo débiles, nótase moitísimo nestas idades. Bueno. Y ahora ya también algo personal, si quieres contestar, contestas, y si no, no. Es, ¿has sufrido alguna adicción a lo largo de tu vida? Sí. Fun fumadora, creo que se nota xa pola miña voz. No, no mucho, no te delata. No, tampoco No, tanto. sí, Parezco yo más fumador y no fumo. No, no te delata, no te delata. Sí, pero tú eres home, eu, vale, tiña unha voz moitísimo máis dulce e femenina. Empecé a fumar bastante xoven, fumei moitísimo, cheguei a fumar hasta cerca de dúas cajetillas diarias de tabaco. Por suposto, pasoume factura e teño pois algún tipo de secuela. Sempre, como sabedes, dou os consellos para que non fumedes, para cortar eso, porque sinceramente das poucas cousas das que sí me arrepinto de haber feito, porque xoguei ca miña saúde. Pero ahora xa levo anos sen fumar. Bueno, ¿y tú tienes algún hijo o hija? No, eu no, pero sí o meu marido. Ah, vale, pues entonces anulamos la pregunta que vamos a formular. Sigue tú con la siguiente. Me has pillado desnudo. Ah, confesiones al desnudo. Pues no se me ocurre ninguna más. Así. Yo tengo una para Ana. Yo tengo mucha curiosidad. ¿Cómo es eso de fabricar miel? Por cierto, le he comprado un par de tarros y está que te mueres. Salvando el podcast. Fabricar mel pois é un dos procesos dos que decía antes que me manteñen relaxada tamén. Sí, hai que a partir de colmenas, pois bueno, traballar e sacarlles a mel con moito cariño. Bueno, y una pregunta. Joder, pues está bien lo de la miel, yo no lo sabía. Sí, teño moita relación ca Ca vida das aldeas. Bueno, pues ya no traes un tarrito aí para probarlo a clase y listo. Bueno, pero aquí tamén creo que hai algún alumno que ten frutales e que incluso se lle dan plátanos, eh? <laughs> Bueno, Y bueno, y una última pregunta ya para rematar. ¿Haces licores también? Porque eso es mucho de aldea. O por al menos mi abuela es la que hace licores de todo. No, ahora no. Cando era máis nena, si se facía viño e licores. De feito, o alambique é a base da química. O sea que, pero ahora no, non fago licores. Bueno, pues muy bien, a mí me ha gustado mucho la entrevista. Me ha gustado, bueno, creo que nos ha gustado en general pasar este rato contigo y poder conocerte un poco más a fondo. Y pues este ha sido el podcast de hoy. Hasta la próxima, supongo. Y bueno, muchísimas gracias y muchísimas por acompañarnos en este Moitísimas podcast. gracias a vos por ser tan bos alumnos. <laughs>